cantidades inesperadas que deberían ser, e por lo tanto deberían constar nos orzamentos deste ano, porque, bueno, de outra maneira se desconfigurarían completamente os orzamentos de xeito, xa son papel mollado, porque o que se fai é incrementar o gasto e, por lo tanto, a débeda do Concello. Entendemos que a xestión económica deste goberno é nefasta, é dicir, ano tras ano se van prorrogando débedas, non se recollen os orzamentos presupuestarios, son débedas que xa se conocen con anterioridade, porque son gastos que son presumibles, e o único que nos queda preguntar é cantos recoñecementos máis de crédito van a traer este ano e cantos están pendentes de abonar. Isto é volver a insistir na pregunta que fixamos ao principio no recoñecemento extrajudicial, preguntar si queda algún recoñecemento, si se vai a traer algún recoñecemento extrajudicial máis durante este ano. Sí. Se va a traer máis, sabemos de xa os verá para o próximo